E temos que ir vendo que cousas podremos escoitar con pois toda a paixón que nos trae o rock esta fin de semana na comarca. Que concertos nos agardan na nosa axenda roqueira particular? Pois como sempre, no nome do rock and roll. Todo é no nome do rock and roll. A lo menos é o que pretendemos, que polo menos sexa durante un ratiño nas mañás dos xoves aquí na terraza en Radio Culleredo con Fernando San Pedro, que o temos xa aí ao outro lado do teléfono. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días. Aquí estamos, xa estamos arrancando unha semana especial aquí na Coruña, porque hoxe xoves, bueno, dende onte pola noite, que arrancou, como todo sempre, como xa é tradición, a finales de setembro, comezos de outubro, pois a nova edición de Noites do Porto, non? Un ciclo que, bueno, acerca hasta a cidade, pois artistas nacionais e internacionais de diferentes estilos, e que incluso é un evento que se expande, é unha especie de noroeste, digamos decirlo así para que se nos entenda, non? Unha especie de noroeste, pero en interiores. Bueno, exceptuando o recinto do Porto, que aí haberá dos concertos o fin de semana, agora como os comentamos, pero o resto pois é polas salas da cidade, así, o Playa Club, o Mardi Gras, o Garufa, polos bares tamén con pinchadas a cargo de reputados DJs tanto españois como británicos, non? E franceses. Bueno, diversificar un pouco a cultura musical nunha palabra, non todo é rock na programación, evidentemente, nin falta que fai, pero si hai jazz, pop, bueno, menos reggaetón, hai de todo. O sea que vai a ser unha oferta ampla, heteroxénea, bueno, é unha das primeiras citas que imos ter, das primeiras, bueno, é unha recomendación casi xeral, non? Sí, porque evidentemente o resto da programación das salas pois queda un pouco reducida a mínima expresión por mor deste ciclo, non? Porque o que verdadeiramente atrae o público, entón, pois, o resto de salas, digamos que o resto de programación das salas, os días que non lles entran dentro de Noites do Porto, pois, bueno, tiran de bandas residentes, algunha banda local e tal, pero claro, nestes días, por eso decía que como unha especie de noroeste, pero de interior. Non me gusta o nome de Noites do Porto, porque non é solo no Porto, ainda que a idea naceu para celebrar concertos no muelle de batería, non? Efectivamente, se siguen celebrando, pero se expandiu tamén, non? Decía que había de todo menos reggaetón. Bueno, tampouco hai heavy metal. O sea, veímos tirar tanto por un extremo como polo outro. Se nos congratulamos porque non hai reggaetón, debemos dar un tirón de orellas por non meter heavy metal. Bueno, pero en todo caso a oferta será bastante ampla. Home, sí, mira, onte empezou con 2 concertos, claro, e que encima é imposible ir a todo, porque se solapa, non? Onte mércores, no Garufa, estaba na banda británica Dead Letter, un dos últimos hypes da sea británica, unha banda de post-punk, con, bueno, eso a bastante ochenteira, eu estive ali, bueno, francamente ben, a verdade. Iba non sin demasiadas esperanzas coa idea de esto que dis que vas a ver si te sorprenden. Bueno, ben, unha banda que ainda ten todavía cousiñas por pulir, pero que deixou boa sensación de boca. E por outro lado, pois, no Jazz Filloa, mira que é pequeniño e que a ti tanto che gusta, sí. Pois tamén houve un homenaxe por parte de varios músicos a Sarah Vaughan. O sea que, bueno, hoxe, por exemplo, que temos hoxe, xoves, dentro do ciclo, na sala In Club, que estaba previsto inicialmente no Playa Club, pero cambiou de ubicación. Pois está un dos platos fortes, non, desta programación deste ano de Noites do Porto, que son os Lemonheads, non? Pois xa coas entradas esgotadas, o sea que xa a única solución que queda para quen
se anime a última hora e tirar de ticket swap ou preguntarlle a algún coñecido se lle sobra algunha entrada, xa levan, foi o primeiro en agotarse, claro, que aínda que eu non son moi seguidor dos Lemonheads, ni moito menos do seu líder, Evan Dando, un tipo que o mismo, un tipo desos que non te podes fiar del. Me explico. O mismo che dá, sí, o mismo che dá un concerto impresionante como unha basura. Ao longo da súa historia, que abarca xa máis de 30 anos, a historia dos Lemonheads, pois, bueno, o seu mellor momento foron os 90, non? Con discos como It's a Shame About Ray, que homenaxean agora nesta xira, que está precisamente por eso, polo 30 aniversario. Quizás a canción máis recoñecida polo público generalista sexa a versión que fixeron de Mrs. Robinson, de Simon e Garfunkel, aquel tema da película El Graduado, non? Bueno, pois, The Lemonheads fixeron unha versión roqueira que triunfou nas listas a mediados dos 90, en plena época grunge, non? Bueno, pois os Lemonheads chegan por primeira vez a Galicia. Eu os vin nun festival en Euskadi xa fai, pois igual, 15 anos ou máis. Bueno, non me gustaran tampouco. Esa pose de divo que ten Evan Dando o seu líder, se recordades o que decía, que falaba eu fai uns meses, a propósito de Jared Leto e a súa banda 30 Seconds to Mars, pois este é un caso similar, aínda que prefiro os Lemonheads, onde vai a parar, por favor. Me quedo moito antes con Evan Dando e cos Lemonheads. O problema de Dando é que, bueno, a súa relación vital máis duradeira que coas drogas, pois é o que lle provoca este tipo de dualidade e non saber o que che vai ofrecer cada noite, non? Logo, pois, se ten un bo día, dará un espléndido concerto, e se non, pois non. A ver se hai sorte, non? A ver se hai sorte. Pero, bueno, non cabe duda que é un evento atractivo e sexa para ben ou para mal, o morbo está servido no concerto dos Lemonheads. Pode pasar calquera cousa. Ademais, antes que cos Lemonheads actuará unha banda coruñesa, bueno, das máis interesantes que temos últimamente na cidade, que é Moura, unha banda de psicodelia, rock progresivo, con textos en galego, ambientes ancestrais, ominosos, moi como de película de Ari Aster ou de folk horror, non? En xeral, que a verdade é unha gran oportunidade para eles, para que os descubra o público dos Lemonheads, non? Pero que non peguen nin con cola. Claro, compartindo cartel con unha banda de pop rock alternativo como noventeira, como son os Lemonheads, non? Pero, bueno, na variedade está o gusto e o disgusto. Eu supoño que será precisamente para que en Moura pois podan pegarse tamén a un público que de outra maneira pois igual non tiña acceso a eles, non se molestaba en escoitalos, non? Xa digo, a mí me parece unha banda super interesante, que non vai ser o sitio apropiado para velos hoxe, é moito millor cando toquen nunha sala ou eles ou no seu propio concerto a chegarse a velos para ter unha visión global do que é esta magnífica banda coruñesa, que, bueno, está dando que falar a un nivel underground, non? Falamos sempre, pero xa actuou no estranxeiro, incluso, bueno, igual acaba convertíndose ou sendo máis famosa fora das nosas fronteiras que na casa, que non sería a primeira que lle pasa. Xa se sabe aquelo de ninguén é profeta na súa terra, non? Algo que adoita pasar, desgraciadamente, pero é algo habitual, sí.
Ben, pois para comezar, porque isto todo entre onte e hoxe xoves, bueno, pois comezamos moi ben, pero non sei se hai máis na fin de semana. Decías ti que o mellor o festival como que reabsorbe todo, non? Ou non? Sí, sí, claro, lóxicamente, pois condiciona o resto de programacións de das diferentes salas, non? Pero sí, claro, o venres e o sábado son os días, digamos, bueno, iban a ser os días grandes porque para mañá venres estaba previsto xa no Muelle de Batería, como decíamos, dúas actuacións, o mañá venres, Ana Curra, a legendaria teclista de Parálisis Permanente, bueno, logo autora dunha carreira en solitario, profesora universitaria, que, bueno, sigue tamén ofrecendo concertos, evidentemente, cun repertorio baseado en Parálisis Permanente, non? Recordemos que ela era a novia de Eduardo Benavente, cando o líder sufriu ese fatal accidente de tráfico que acabou coa súa vida, convertindo nunha figura de culto, non, dentro do pop español. E bueno, pois Ana Curra xa podemos vela na Sala Garufa nos anos pasados, incluso tamén no Noroeste Pop Rock, actuando na Plaza de España, ou Campo da Leña, como lle queirades chamar. E agora, pois, vende formando un doble cartel, pois con un artista que creo que a estas horas, de momento, todavía non se confirmou, porque estaba previsto que actuaran Ilegales, mañá venres, pero outro día, bueno, xa fai 2 semanas cancelaran o seu concerto Ilegales en Oviedo por unha operación de urxencia de Jorjón, de Jorge Martínez, o seu sempiterno líder, non? Un dos personaxes máis carismáticos da música española, sin dúbida alguna, tan querido como odiado. Eu me postulo no primeiro grupo dos que o queren, non? E bueno, pois suspenderon o seu concerto nas festas de San Mateo en Oviedo, xa tiña que ser algo gordo, porque suspender un concerto na súa casa, non? Pois tiñan que ser causas de forza maior. Efectivamente, desgraciadamente, así foi, porque xa fai uns días que se confirmou que os concertos Ilegales quedan suspendidos hasta novo aviso, indefinidamente, porque Jorge vai recibir un tratamento contra un cáncer que padece a gran fe, o bicho meteuselle dentro, non sabe o que fai o bicho meténdose con Jorge Martínez, eso tamén é certo, un home non sabe o que fai. Coñecido por a súa personalidade forte, non sabe con quen se mete, evidentemente, enfermedade, non? Pero bueno, de momento pois ten que loitar contra el, empezado o tratamento, a operación non saiu como se esperaba, e bueno, pois a intentar aniquilalo dende fora, non? Entón, pois, claro, foi un pau para todos, empezando polo propio Jorge, os seus compañeros de Ilegales, a súa empresa de management, que ademais é galega, de aquí de Arzúa, Art Music, unha excelentísima productora, bueno, Alberto, Alfonso e Esther, pois, están ao frente, fan un enorme traballo, que son unhas persoas encantadoras, non? Levan tamén pois outros artistas como Carlos Ares, están en boga agora, por exemplo. Bueno, pois Ilegales caeronse do cartel e de momento se iba a anunciar un sustituto, pero eu non teño constancia de quen vai a ser, así que estamos un pouco á expectativa de saber o que pasa. Igual, mentras estamos dicindo isto, están dando o nome do artista que sustituya a Ilegales. Pode ser, porque ten que estar ao caer. Así que, bueno, seguro que está ao nivel, ainda que sexa difícil estar ao nivel de Ilegales, e bueno, pois vaya desde aquí a nosa aperta cariñosa para Jorjón, que se recupere canto antes, que ten que seguir dando caña dentro dos escenarios, non? E, bueno, pois o sábado tamén no Muelle de Batería, La Casa Azul. Bueno, a banda, máis que banda, o proxecto
liderado por Guille Milky Way. A mí particularmente non me gustan nada, xa digo, non me interesaron. Bueno, un pop con tendencias electrónicas simpáticas que, bueno, tivo o seu público, sobre todo na primeira década dos 2000, ou agora ese proxecto de la Casa Azul levaba un tempo parado. Bueno, Guille Milky Way fixo de todo, bandas sonoras, producións, composicións para outros artistas, pero, bueno, eu non comulgo cos seus postulados, ¿no? O respeto, está aí, a quen lle guste, pois me parece maravilloso. Bueno, a verdade é que un exemplo do que é o pop español no século XXI. Imos decirlo así. Nos guste ou non, é así. Un pop diferente ao que pode ofrecer, non sei, por exemplo, la Oreja de Van Gogh, que, sinceramente, eu prefiro la Oreja de Van Gogh, ten menos pretensión. Pero con Leire ou con Amaya? Pois casi che diría que con Leire, sí, me cae millor. E non ten unha voz tan chillona, tan de pito. A mí me gusta Leire, a mí en particular. Non é que non me guste a Malla, a mí me gusta máis tamén con Leire, pero bueno. Pero ahora con Leire xa non vai a estar. Non, agora, pois, a verdad que escoitala ela en solitario. Bueno, podemos vela a semana pasada, que estivo aquí no Recorda Fest. Os que acudiron, pois, por ali anduvo Leire, creo que tamén no Caudal. Bueno, anduvo por aquí, por Galicia, cerquiña estes días. Te das conta que xa nos estamos saindo, como sempre facemos, nos estamos indo polos cerros de Ouga. Eso non falla. Bueno, no. Pero seguimos que xa falta pouquiño. Bueno. O domingo temos tamén outra reunión, en principio non se sabe si exclusiva para este festival de ciclo de noites do Porto ou que dará continuidade, que baixo o nome de Océano Esquizo, pois é unha reunión de bellas figuras da escena coruñesa, non? Pois xente que, a ver, que xa peinan algo máis que canas, non? Bueno, si se peinan. Quen está aí? Pois Johnny Rotring, coñecido por o seu nome máis periodístico, que é Xosé Manuel Pereiro, non? Compañeiro xornalista, onde fai moitos anos. Pedro Granel, dos Esquizos, quen máis andaba por aí? Ricardo Saavedra, de Cosmic Muffin, de Luz, que estuvera con De Luz e con Meu, e que xa me confundo. Bueno, unha serie de personaxes da escena local de fai 30 e pico, 40 anos. Bueno, pois seguro que ten o seu punto entrañable para que lle gustaran aquelas bandas. Non é o meu caso, as cousas como son, pero tamén máximo un respeto por estes artistas, non? Que aínda que leva en algún caso leven tempo retirados da escena, pois mira, sempre é un bon acto de nostalgia, e seguro que máis de un se reencontra coa súa xuventude, non? Pois isto terá lugar o domingo no Mardi Gras. Creo que se están despachando xa as últimas entradas, así que, bueno, apurade un pouquillo se queredes ver a estas bellas glorias, non? Da escena coruñesa. Eu penso que vai ser un concerto moi especial. Eu recomendaría, porque evidentemente pasou o tempo e son estilos musicais moi concretos, non? Para un público que mellor, bueno, pues había que velo. A mí me parece interesante cando menos, non? Sí, home, que duda cabe, xa digo, a mí personalmente pues non me di nada, non forman parte do meu imaginario musical, non? Pero bueno, entendo que como diste, que perfectamente pues podan ser algo moi, sobre todo, especial e nostálxico para os seus amigos, fans, xente que viviu a fondo esa época con ese tipo de bandas. Non era o meu caso porque esas bandas non me gustaban. Simplemente é por eso. non ten maior ciencia, non? Entón, claro, non significan nada na súa vida. Ese componente nostálgico emocional no meu caso non existe, pero xa digo, é unha apreciación moi persoal.
Pois vai ser un concerto pois tamén pois chamativo, o que volve a dar, falabas antes de La Casa Azul, pois esa perspectiva tan global que ten o festival, non? Claro que sí. E rematará o martes no Garufa Club. Bueno, non remata, para min sí, porque o acto de peche é o sábado seguinte, o día, creo que día 2 de octubre, día 4, bueno, con Israel Fernández no Teatro Colón, flamenco, aí sí que xa nos queda totalmente alejado, pero bueno, é outra mostra máis do eclecticismo do festival, non? Do ciclo, mellor dito. Bueno, pero o martes no Garufa Club temos unha velada doble, con dúas bandas, os australianos de Groove Songs, bueno, unha banda de garaxe punk, australiano dixen, canadienses, perdón. Que xa me confundo. Estás perdonado. Eso, pois unha banda clásica do underground, do garaxe rock, con 40 anos en activo, que, bueno, pois pisan a cidade despois de moitísimos anos, sendo unha pequena lenda, non? Pero xa digo, sempre dentro do underground. Bueno, pois será un acto de apertura o que seguirá nesa velada Michelle David and the True Tones, bueno, que nos faltaba? Pois o soul, por exemplo, non? Michelle David and the True Tones pois nos van ofrecer unha velada, ela é holandesa, é unha espectacular cantante negra, bueno, que leva toda a vida, non? Ao frente de combos e de big bands, controla perfectamente o tema do soul. Así que vai ser unha bonita velada de soul e garaxe rock, en dous tonos diferentes, pero o martes no Garufa Club para despedir para algúns de nós este ciclo, esta edición deste ano de Noites Soportes. Así que creo que non está nada mal, non? Pois me parece unha oferta moi ampla e que seguro que algún oco haberá para que os nosos ointes, pois dependendo un poquinho do que máis les guste, seguro que algunha das propostas lles vai a encaixar. A mí me dá a impresión de que hoxe quizáis nos vamos a despedir con unha homenaxe, non? Home, pois que menos, non? Xa que non poderemos homenaxe agora aquí, que está aquí, non podemos disfrutar o que diste. Homenaxe que sona moi mal, porque homenaxe sempre se dá cando a xente xa non está, pero non, aquí vamos a dar porque está aquí, precisamente. Efectivamente, xa que mañán non pode vir, esperemos que nun futuro cercano pois podamos disfrutar de novo de Jorge Martínez, de Ilegales, entonando himnos como este lexendario, non? Quen non a cantou estando por aí de festa, pois este soy un Macarra, soy un Ortega, non? Claro, os máis xoves ou mellor os máis novos dirán, esta canción, de que falan estes, non? Bueno, a teñen que escoitar. Non sei hoxe se este tipo de música dos Ilegales hoxe sería correcta, como din, non? Porque un grupo totalmente rompedor, non? Pois sí, pero bueno, é atemporal. Eu penso que sí, tamén. Estas letras, esta simpatía, esta chulería, este descaro que Jorjón leva como nadie, non, neste país, pois é maravilloso, é un aperto para el desde aquí. Jorge, ponte ben a xiña que tes que seguir repartindo estopa nos escenarios, Por suposto que sí, pois todo o noso cariño dende aquí, dende Radio Culleredo, aquí no nome do rock and roll, longa vida a Jorge os Ilegales. Falamos a semana que ven, Fernando. Exactamente, venga. Moitísimas grazas e, bueno, a disfrutar dos concertos. Un saúdo. Boa fin de, chao.